Pois no colegio xugábamos a un juego que se chamaba roleta, que facíamos unhas rayas na arena, no suelo, no camiño, e despois con unha pedra planiña tiñamos que saltala de forma que non nos pisara as rayas. E despois xugábamos, chamábamos de a pita e o zorro, a correr unhas detrás dos outros. Un corría para pillar os outros. E así, máis ou menos, eran os juegos que tiñamos. Tiñamos muñecas, poucas, pero eran de cartón e viñan recubertas de, como de pasta, non? Se as lavábamos, quedábamos co cartón solo. E eran os juegos máis ou menos que tiñamos. Salidas íbamos ao mellor a algunha festa, e así, e andando, todo o tempo andando. Íbamos andando á festa e volvíamos, ao mellor eran 2 ou 3 kilómetros. Así, e era así máis ou menos o que tiñamos.